Eu estive en Gondomar participando nunha actividade de espazo de lectura. Mellor dito, eu participei en varias actividades de espazo de lectura, xa que tive a oportunidade de presentar todos os meus traballos en dito espazo. Son Ramón Trigo, ilustrador e autor de banda deseñada e álbum ilustrado. O que máis lembro do meu paso por espazo de lectura é o agarimo e a proximidade coa que se me tratou, coa que se me recibiu e se me acolleu tanto a min como a autor como a miña obra. Pero independentemente da miña percepción persoal, eu penso que espazo de lectura é un deses ámbitos tan necesarios donde se apoia e se impulsa algo tan importante e ás veces tan maltratado como é a cultura. De aquí a importancia destas iniciativas. Por unha biblioteca digna.